Bueno, ten a palabra o señor Santos, vou no chamar a orden. Señor Santos, do Grupo Parlamentario Popular, por favor, remate. Digo, estése calado, non remate. Señor Sánchez, ten vostede a palabra. Sí, bueno, señor Tahoces, eu comprendo o seu nerviosismo e a intervención que acaba de facer. Sí, sí, entendo, porque eu, se fose un dos máximos responsables desta desfeita, tamén contestaría nervioso como acaba de contestar vostede. É evidente. E, ademais, eu creo que, con todos os respetos, quen non entenda da cuestión, pois, ao mellor lle compra algún dos seus argumentos. Ora, me gustaría que estuvera escoitando xente do sector para ver todo o que dixo vostede, a ver o que di, vamos. Usted di que non hai ninguna sentencia que declare ilegal a suspensión do concurso eólico. A suspensión do concurso eólico está aquí. Suspensión. Por favor, señor Tahoces. ¿Puedo falar? Señor Tahoces, es que non lle podo chamar a orden a vostede. Vostede é o principal responsable desta desfeita. Entendo que este nervioso, pero déxeme falar. Teño aquí a sentencia. Teño aquí a sentencia que ratificou o Tribunal Supremo. ¿Quere que ya lea? Ou xa leo. Que no obstante de estimar con carácter principal la declaración de nulidad, debemos estimar y estimamos en cambio con carácter subsidiario el recurso interpuesto contra la resolución recurrida de fecha tal, no sé qué, no sé cuánto, resolución cuya anulación declaramos por ser contraria a derecho. Esta é a sentencia. E vostede falou dos medios de comunicación. Entón, tamén está chamando parvos a todos os medios de comunicación que publicaron que a súa suspensión do concurso eólico fora ilegal. Tamén está chamándolle aos medios de comunicación parvos. E vostede tamén falou sobre a limpeza. Eso non era cuestión da pregunta, sobre a limpeza, a transparencia. Eso xa se investigará, se a tempo. Estamos falando do que estamos falando e vostede non contestou. Evidente, non pode contestar. Non pode contestar porque é un gran fracaso. Vostedes levaron varapaus judiciais, meteron o sector nun laberinto xurídico. Vostedes din que non é firme a sentencia. Mire, esta sentencia, se vostedes a recurren, é simplemente para ganar tempo. Vostedes saben que é imposible. Di vostede que para garantizar que non haxa discrecionalidade puntuaron igual o coeficiente K. Mire, ese é o fundamento da sentencia, señor Tahoces. Evidentemente, e cita, parafrasea o Tribunal Constitucional, que di que tan injusto é tratar de xeito diferente dúas situacións iguais como tratar igual a dúas situacións diferentes. Este coeficiente era para puntuar sectores estratégicos como era o sector eólico, e había un recuadro que especificaba. E entón, a Comisión puntuou o mismo aos sectores estratégicos que aquellas que non o eran. E por eso esta sentencia. Como pode argumentar que puntuar igual a dúas situacións diferentes eso é evitar a discrecionalidade? Todo o contrario. Todo o contrario. E vostede di que se nomearon di a sentencia. Vostede llevo a sentencia. Eu creo que non. Ou pensa que eu non a leín e entón que non o podo desmentir. Que di que se nomeou persoal cualificado. Non, non. Di que a propia lei fala de que se nomeará persoal cualificado. Iso non significa que o persoal que nomearon vostedes se sea cualificado. De feito, o persoal que nomearon vostedes da consellería non cumpriu co seu cometido. E aínda por riba, tuvo preguntas, máis de 100 preguntas de empresas para aclarar esta cuestión. Preguntas das empresas que non foron contestadas. Ten que rematar, señor Sánchez. Non foron contestadas. O sea que vostedes estaban avisados. O sea, e o que fixeron é unha auténtica chafallada que leva o sector a un auténtico laberinto, paralización. E vostede di 0 megavatios en España. Está moi ben que se sume ao sector crítico do señor Rajoy, esa maioría silenciosa que empeza a aflorar. Evidentemente, 2 anos en España con 0 megavatios. Evidentemente, claro que sí. Ten que rematar, señor Sánchez. Políticas do Partido Popular. Pero que tamén é certo que desde que vostedes chegaron, Galicia descendeu postos no ranking de producción e de potencia instalada. Sí ou non, señor Tahoces? De potencia instalada, sí, señor, claro que sí. O que pasa é que vostede digo, os últimos anos igual que España, 0. E entón estamos moi contentos. Moitas gracias, señor Sánchez. Pero non, estou rematando e xa remato. Non, é que xa leva 4 minutos pasados. E, señor Tahoces, conteste.
Conteste, 0 megavatios do seu concurso instalado, señor Tahoces. E anos que veñen que pode levar a ter que pagar con diñeiro público as súas desfeitas coas súas decisións. Conteste, señor Tahoces. Moitas grazas, señor Sánchez. Conteste o que se lle pregunta e non se vaya pola rama falando. Xa rematou o seu tempo. É significativo. Do, por favor, do que vostede de que non ten favor, argumentos. É moi significativo Sánchez. De que vostede non ten ningún argumento, porque vostede asúmase a súa responsabilidade, e o señor Feijóo tamén. Ben, ten vostede ora a palabra por un